Boas tardes, benvidos a esta sétima edición da Gala do Deporte de Santiago. Benvidos todos, a alcaldesa, autoridades, deportistas, acompañantes. Hoxe é un día moi especial. É un día moi especial porque moitos desos deportistas que están habituados a subir os podiums, a recibir premios, a gañar torneos, van a recibir quizáis o premio máis emotivo que pode recibir un aficionado ao deporte, é o recoñecemento da túa cidade, o recoñecemento de todas as persoas que forman o tecido do deporte aquí en Santiago. E se é motivo para un deportista, que dicir para esas persoas que non suben habitualmente aos podiums, a recibir medallas, a recibir trofeos, pero que están traballando detrás, como poden ser os adestradores, directivos, organizadores, todos os que traballan para que se consigan eses éxitos no deporte compostelano que están á sombra e que hoxe vamos a recoñecer aquí. Non me quero esquecer tampouco de todos aqueles que optaron, que presentaron a súa candidatura cuns currículums excelentes. Non me quixera ver na pel dos que tiveron que decidir quenes eran os mellores e quenes non tan mellores, por decirlo de alguna maneira. Non me quero esquecer dos que se quedaron e non poden estar aquí. A vos seguro que farán en edicións posteriores. Ese fortísimo aplauso para eles. Tanto para os que van a subir hoxe aquí, como os que optaron eses premios. Todos sabemos que no deporte unhas veces se gaña e outras se perde. Pero quen fai deporte xa está gañando, porque facer deporte gañamos todos. Eso é o importante. Non me enrollo máis, quero dar paso á Concelleira de Deportes, Pilar Lueiro, que os vai a dar a benvido acto. Ben, pois moi boa tarde a todos e a todas. Benvidos e benvidas á sétima edición da Gala do Deporte, acto no que recoñecemos o traballo feito, logros, sacrificios, esforzo e compromiso das persoas que forman parte do tecido deportivo do noso concello. Parabenizamos hoxe a todas as que subiredes ao escenario porque un xurado diverso votou para que así sexa, mais tamén as que quedaron ás portas e a todas as persoas, entidades, centros educativos e empresas que contribuíron e contribúen positivamente no fomento da práctica da actividade físico-deportiva entre a poboación e a través do labor que desenvolven ao longo da tempada do 23-24. Unha práctica que é puro sentimento, coa que rimos, choramos, celebramos cando ganamos, cando ascendemos, maldicimos cando perdemos, cando se consuma o descenso, mas isto manténnos vivas. O deporte é do mellor que temos no noso concello, non só polo número de persoas implicadas, desde xogadoras e xogadores, directivas, familias, traballadoras e traballadores, afección, tamén polos valores que representa e polo tipo de vida e sociedade que queremos ter. Nun mundo onde cada vez é máis difícil atopar lugares de interacción entre iguais, onde desenvolver o sentimento de pertenza que todas e todos necesitamos ter. O deporte convértese nun lugar seguro onde fomentar tamén hábitos de vida saudables. Facer parte do mundo deportivo, ben sexa dende a práctica activa ou pasiva, ben dende a xestión, require dun enorme esforzo físico e mental, de renuncias, de exixencias, que non sempre se ven recompensadas, nin son entendidas pola xente que nos rodea, e ás veces, mesmo polas nosas iguais. Mas sempre hai pequenos logros que fan que pague a pena. Todos e todas compartimos unha mesma paixón, o deporte. E este non debe ser un lugar de confrontación, senón de compartir. Da igual o lado do que esteamos, do político, da xestión, da práctica deportiva. E por iso que as que me coñecedes, sabedes que reivindico a esencia do terceiro tempo do rugby para todos os deportes e mesmo na vida. Pois as situacións de confrontación puidesen rematar cun terceiro tempo farían os mellores persoas e unha sociedade de ben. En este punto, deixádeme que faga un recoñecemento ao Departamento de Deportes, porque fan un traballo insaciable que nunca será pagado con cartos. Compostela sabes afortunada por contar con tantas persoas e entidades que promoven a actividade físico-deportiva e hábitos sans, grazas a unha implicación moitas veces desinteresada, que non en poucas ocasións pasa desapercibida. E dito isto, remato, gozade desta Gala do Deporte, que é ese tempo extra do que vos falaba, o noso terceiro tempo, o lugar onde celebrarmos todo o que construe o tecido deportivo do noso concello, exemplo e orgullo para todas e todos nós. As palabras de Pilar Lueiro, concelleira de Deportes,
E vamos a comenzar xa cos recoñecementos e as premiacións. Nos vamos precisamente con esos recoñecementos. O Concello de Santiago de Compostela, en representación do deporte compostelán, recoñece a Policía Local e Protección Civil pola súa indispensable colaboración na organización de eventos e actividades deportivas. Quero pedir que suba a alcaldesa Goretti San Martín, que vai a ser responsable de facer a entrega, e, por favor, Begoña del Río, xefa de Protección Civil de Santiago, e Jesús Pérez, inspector principal da Policía Local, que van a ser os encargados de recoller este recoñecemento a ambos corpos indispensables a hora de facer calquer evento deportivo. Moitísimas gracias polo voso traballo. Eternamente agradecidos tanto a Protección Civil como a Policía Local por ese grandísimo traballo, velando pola seguridade, traballando, coordinándose coas organizacións, ás veces facéndonos enfadar porque nos cortan o tráfico, pero é indispensable. Graciñas. Gracias, Goretti. E nos vamos coas mencións especiais. E a primeira mención especial 2024, a título póstumo, é para José María Caneda Antelo. Aplausos a José María, presidente da Sociedade Deportiva Compostela dende o 1988 e que conseguiu levar a entidade ata a primeira división na que se mantivo entre os anos 1993 e 98. Vai a entregar esta mención especial Pilar Lueiro, concelleira de Deportes, e a persona responsable de recollelo vai a ser Enrique Fernández Otero en representación da familia de José María. Aí temos a Kiko recibindo de mans de Pilar Lueiro. Esa mención especial a nosa lembranza para o queridísimo José María Caneda. Graciñas, Kiko. Pilar, quédate por aquí, por favor. Pilar, perdona. E nos vamos coa segunda mención especial para Andrés Viqueira Pérez. Andrés Viqueira, presidente do Atlético Fátima, o Clube 2 Castiñeiriño, que prima os valores educativos do deporte nos máis cativos e un auténtico referente no deporte base. Esa mención especial para él, por esta vida dedicada ao deporte. Gracias, Pilar. Andrés, non te me escapes. Bueno, creo que debe ser moi emotivo traballar cos rapaces, co deporte base, velos medrar, velos crecer en valores. Sí, sí que vai. Non é impagable ver un neno que é feliz facendo deporte
se o traballo que faz contribuye a que o pase ben e se libre de algúns hábitos pouco saludables, xa vale a pena traballar para eso. Dende logo que sí, que bonito velos chegar a esas edades complicadas facendo deporte e rodeados dun ambiente sano. Exacto. Ese é o mellor premio que podes levar. Ver que se convirten en homes sás, boa xente, en definitiva, que é do que se trata. E o deporte axuda a iso. Sempre. Sin duda. Pois moitísimas gracias por ese grandísimo traballo. Enhoraboa por ese recoñecemento. Gracias a vos. Andrés Viqueira, presidente do Atlético Fátima. E comenzamos co primeiro bloque de entregas a entidades e clubes. Nos vamos cos patrocinios, acción social, entidade educativa, entidades deportivas máis destacadas neste 2024. O galardón ao mellor patrocinio deportivo 2024 é para Limpiezas Salgado. Limpiezas Salgado, que, como acabades de ver, é patrocinador da Sociedade Deportiva Compostela e colaborador do Obradoiro dende ano 2012, ademais de colaborar en diferentes proxectos de carácter social. Vai a facer esta entrega Víctor Furelos, xornalista del Correo Gallego, e Daniel Otero, director da COPE en Galicia e Asturias. E vai a recoller o premio Ramón Salgado, director de Limpiezas Salgado SL. A ver a quen poñerlle a medalla. Momento da foto. Con Ramón Salgado recibindo ese aplauso do público. Gracias, Víctor, Daniel. Ramón, o micrófono para ti. Que se sinte ver triunfar a estos clubes que estamos apoyando con tanto esforzo? Bueno, un máis que outros, non? Bueno, sempre hai momentos bons e momentos malos en todos os deportes. Sí. Loitamos polos momentos bons sempre. Sempre. O que nos interesa, ademais, o importante, eu no apoio que fago das entidades deportivas, non é tanto ese resultado. Eu o que sei que hai un gran traballo por detrás para todas estas entidades deportivas, sempre. Os resultados poden vir ou non, pero sempre hai moito traballo detrás. É o que nós tratamos de apoiar. E a visibilidade que tedes gracias a este escaparate inmellorable que é o deporte. Por suposto. Nós somos unha empresa de servizos, traballamos con persoas, traballamos para as persoas, entonces ten que haber algo máis. Entonces a nosa intención é aportar algo máis á sociedade. Pois moitísimas gracias por ese apoio, por moitos anos máis de colaboración co deporte santiagués, graciñas de corazón, e enhoraboa por ese recoñecemento. Ramón Salgado, Limpiezas Salgado, como mellor patrocinio deportivo deste 2024. Continuamos coa actividade de acción social e o galardón a mellor actividade de acción social 2024 é para a Agrupación Deportiva de Baloncesto Fontiñas.
Fontiñas, que organizan e colaboran diferentes accións solidarias como a integración nos seus adestramentos de mozos refuxiados en Santiago, promovendo así a súa integración social a través do deporte. Van a facer entrega deste galardón Manuel Reijosa, xornalista de La Voz de Galicia, e Ramón Castro, xornalista de Onda Cero. Van a recoller o premio Adrián Dios, presidente da ADB Fontiñas, acompañado de Dianguina Sambacasi. Manuel Reigosa, Ramón Castro, que fan entrega Adrián Dios, a Dianguina, un deses deportistas integrados. Momento para a foto. Poñervos guapos. Ese fortísimo aplauso para eles. Gracias, Manuel, Ramón. E Adrián. Perdoa que quedou. Ahora sí. Bueno, que se sinte de recibir un recoñecemento deste nivel? Pois moito orgullo, é a segunda vez que recibimos este premio, ademais no noso 20 aniversario como club, pero realmente o recoñecemento creemos que non é para nós como club, como ADB Fontiñas, o recoñecemento é para as persoas que colaboran nesta iniciativa e particularmente para o colectivo de rapaces refuxiados que, pois, afortunadamente poden polo menos practicar deporte na súa situación, que non é para nada fácil. E como se vive a integración destes chavales? Eu creo que a experiencia é moito máis enriquecedora para nós que non para eles, non? A nosa idea era pois intentar promover unha actividade de deporte saudable para persoas en situacións pois moi complexas, pero ao final o que te traes poder adestrar pois falando con Dianguina, que fala bámbara e soninque, e ter que ser capaces de comunicarnos e poder falar e adestrar e coñecer as súas historias de vida, pois non deixa de ser unha situación que ao final remata probablemente sendo máis enriquecedora para nós que para as persoas que están adestrando. Eles como están vivindo? Como vives tú? Temos un pequeno problema de comunicación aquí, porque Dianguina ven de Mali, está aprendendo castelán nestes momentos, algo de galego, pero o seu idioma é soninque, aínda que tamén fala bámbara, e entende un pouco de francés. Entón, pois, adestramos en 4 ou 5 idiomas, son os que hai en cada adestramento. E a che preguntar a ti en cal lle falas? Nós non falamos nin Wolof, nin soninque, nin bámbara, entón tócanos comunicarnos un pouco como podemos, pero ao final o deporte fala un idioma universal que é o importante. Moitísimas gracias, enhoraboa. Moitas gracias a vos. O idioma universal. E continuamos con entidade educativa e o galardón a mellor entidade educativa 2024 é para San José de Cluny. San José de Cluny que, como vedes, conta cunha ampla oferta deportiva e cuya sección feminina de baloncesto foi pioneira neste deporte na cidade. Van a facer entrega deste galardón Ángela Mosquera, directora xunta de Radio Líder en Santiago, e Yuri Carrazoni, subdirector de Nos Diario. E vai a recoller o galardón María del Pilar Taboada, directora pedagóxica de San José de Cluny.
decía antes, qué bonito ver a cara de felicidade destas persoas que non están tan habituadas a subir a un podium recibindo ese recoñecemento máis que merecido. Ese forte aplauso para eles. Graciñas, Ángela, Yuri e Pilar. Que importancia ten para vos a actividade deportiva nos rapaces? Bueno, para nosotros máis. ahora en este momento es prácticamente todo, porque basamos muchísimas de nuestras ideas y muchísimas de nuestras actividades las basamos en el deporte, no solo lo que sería de competición, sino un deporte sano, saludable y además educativo, para que los niños también se puedan formar en otros campos, no solo de competición, simplemente por tener una vida saludable también y un ejercicio físico que les lleva a ellos. E supoño que ademais do exercicio físico, pois todos esos valores que se aprenden, o esforzo, o compañerismo, o superación, etcétera, etcétera, que se aprenden a través do deporte e que tanto nos reportan despois na vida diaria. Sí, sí. No solo eso también, que no sé si lo visteis ahí también, los RCPs que también hacemos en el aula, que imagino que los harán otros centros, pero nosotros nos ayudaron a salvar vidas de padres en nuestro centro, de que se vivieron situaciones complejas y ya hubo 2 vidas que fueron salvadas e iso nos enorgullece tamén bastante. Dende logo, non é para menos. Pois ese fortísimo aplauso a San José de Cluny e a seguir traballando así. Noraboa. Muchísimas gracias. Gracias. E nos vamos coa entidade deportiva máis destacada neste 2024 e o galardón a esa entidade deportiva máis destacada da pasada tempada recae en Hockey Club Rasoy. Como vedes, os logros neste 2024 foron impresionantes. Xunto co Arteal, o único equipo santiagués que compite na máxima categoría nacional, a Oclica Iberdrola, de hockey patins, o que ascendeu o equipo absoluto femenino, foron sextas no Campeonato de España Sub-17 e campeóns de Galicia nas categorías senior femenina, senior masculina e Sub-17 femenina. Vai a facer entrega deste premio María del Mar García Vidal, deputada provincial da Deputación da Coruña. E van a recoller o galardón Miguel Ángel Rodríguez, presidente do Hockey Club Rasoy, e Lucía Yáñez, capitana do equipo femenino. Estaba vendo agora porque en Lucía tiña que marchar a adestrar. Chegamos a tempo. Lucía Miguel Ángel, o Hockey Club Rasoy, unha tempada espectacular, como nos ten acostumbrados. Graciñas, Mar. Ahora que se defende mellor dos dous. Bueno, para ti, Miguel. Contanos, cal é o segredo para chegar a máximo nivel nacional nunha competición? Bueno, es altamente complicado. Realmente hoy lo que estamos recogiendo es el fruto de los casi 36 años de historia del club. El año pasado cumplimos 35. Quizás fue el mejor momento a nivel deportivo. Tenemos la suerte también, y queríamos hacer mención, que nos acompaña Arturo Pereira y Juan Carlos Martínez, que están ahí atrás, que son durante 12 años los que fueron capaces de, contra viento y marea, luchando contra los elementos. El hockey en Santiago es un deporte minoritario todavía, decimos todavía porque poco a poco estamos creciendo. Máis con esos éxitos. Más con esos éxitos, y es fruto de un trabajo muy a largo plazo. Normalmente las entidades tendemos a
a intentar conseguir objetivos a muy corto plazo, a muy corto tiempo, pero realmente lo que cunde en el tiempo y lo que al final da el éxito es trabajar poco a poco, trabajar con calma, ser capaces de no desistir aunque las cosas vayan mal, y al final pues los éxitos vienen por sí solos. Sabes que cociñar a fogo lento sempre sabe mellor. Sí, es una vieja receta. Pois, noraboa por ese grandísimo traballo. Dende logo no deporte non sale nada milagrosamente, todo sale con moito traballo, con moito esforzo, como decíamos hai un ratiño, como decía a concelleira, todo o traballo que está detrás e que ás veces non se ve, que sempre consigamos que ese traballo salga a relucir algún día, como é no voso caso. Moitas gracias, noraboa por ese recoñecemento e a seguir traballando así de ben. Noraboa. O Hockey Club Rasoi, a mellor entidade deportiva deste 2024. É momento para cambiar xa de bloque. Vamos facendo máis entregas e nos vamos ao bloque 2, entrenador, adestradora e árbitro. E o galardón a adestradora, neste caso máis destacada do 2024, para María Fernández Cañabate. María, como vedes, adestradora, fundadora da Ximnasia Rítmica Compostela, en 2024 o seu equipo gañou o ouro no Campeonato de España, o bronce nos Xogos do Mediterráneo e, ademais, o 6º posto no Campeonato do Mundo de Ximnasia Estética de Grupo. Quero chamar para facer esta entrega a Juan Carlos Argüello, xefe do Servizo de Programación Deportiva e de Deporte en Idade Escolar da Xunta de Galicia. Ese forte aplauso. E, como non, a propia María Fernández que vai a recoller este galardón. Un dos galardóns que mellor saben estas galas, o de mellor adestradora. Momento de poñer a sonrisa para a foto. Ainda que María xa trae incorporada, leva sonrindo toda a gala. Bueno, María, enhoraboa. Muchas gracias. Contanos, é fácil atopar nenos que se dediquen a gimnasia? ¿Nenos? No. Nenos e nenas, bueno. Sí, a ver, ahí tenemos muchas gimnastas en la escuela y en grupos de competición. Ahora mismo tenemos 300 gimnastas. ¿Qué pasa? Que ahí está, que vengo hoy junto con Iván Gutiérrez, que hay pocos chicos, pero los pocos que tenemos, la verdad, con muchísimas ganas, están sacando muchas medallas a nivel nacional y la verdad que eso nos ayuda a que la gimnasia rítmica siga evolucionando. Entonces se vuelve a un deporte con más potencia, más llamativo para la gente que lo ve porque hay más lanzamientos y bueno, es una gimnasia que llama más la atención. E supoño que tamén con estes éxitos atrae a máis practicantes, non? Sí, sobre todo, este año empezamos con la gimnasia estética de grupo, que es una gimnasia sin aparatos y la verdad que nos ha llamado la atención sobre todo en gimnastas que llevan muchos años en nuestro club y quieren empezar porque es una gimnasia que se utiliza más el cuerpo, la danza, la expresión y cuando no tienes tantas horas que la rítmica y tanto, bueno, tenemos rítmica y acrobática que hemos sacado medallas, no tienes tantas horas, la estética está evolucionando y entonces nos ha permitido ir a unos Juegos del Mediterráneo, a la Copa del Mundo, que la verdad es espectacular porque viene mucha gente de muchos países y estar con ellos, compartir tapiz, aprendes otro tipo de gimnasia porque cada país busca diferenciarse unos de otros. E unha última pregunta que sempre me chamou a atención.
todas esas coreografías, as inventadas de cero, tentades copiar, sai o 100% da túa cabeza ou vades recopilando un pouquiño de onde... Porque ten que ser un traballo... Es el trabajo más difícil, porque una vez que terminamos temporada, ya en el viaje de vuelta de un nacional, lo saben aquí, ya estamos pensando en las músicas. Y yo lo saben ellos, elegimos las músicas y yo necesito una semana en mi casa, en el pabellón, para darle una vuelta y decirles esto es lo que quiero, esto es lo que busco, qué es lo mejor, el punto fuerte de cada deportista o de cada equipo. Y también ellos, a medida que van... pasando los años conmigo, me van conociendo y ellos ya me van pidiendo, mira, esto he visto de esta gimnasta, de este gimnasta, queremos meter pues esta parte más acrobática, más de expresión, entonces la verdad que ellos me dan juego también. Ahora en este momento en el club nos da mucho juego para montar. Qué bonito ten que ser. Pois, noraboa por este grandísimo traballo, por este recoñecemento, a seguir traballando así de ben. Muchísimas gracias. María Fernández, mellor adestradora 2024. E o turno para o mellor árbitro suiz, neste caso tamén unha muller, o galardón a mellor árbitro destacada deste 2024, Judith Trasancos Blanco. Judith Trasancos, 25 tempadas como oficial de mesa de baloncesto, 5 tempadas en Levo Ouro, 15 tempadas en ACB, 12 tempadas como oficial da FIBA. Vendo este currículum, botaverías 60 anos. Quero chamar para facer entrega deste premio a Javier Rico, delegado do reitor para o deporte da Universidade de Santiago, e, como non, a Judith Trasancos, a mellor árbitro deste 2024, recibindo ese recoñecemento nesta gala do Deporte de Santiago. Bueno, Judith, noraboa. Parece que levo aquí 60 anos, pero non. Que é o máis difícil de ser árbitro de baloncesto? Pois, sobre todo, a presión constante que sufrimos nas canchas, porque moitas veces temos que aguantar e soportar gritos, berros, protestas, e o deporte non é iso. Cada vez están colaborando moitos máis menores de idade con nós, porque é algo diferente, que lles chama a atención e que queren facer carreira de arbitraxe. E non é doado, nin é xusto, e por iso creo que autoridades temos que facer un protocolo real que sexa efectivo para que os menores de idade non teñan que sufrir as barbaridades que están escoitando na pista. Totalmente de acordo. E algunha persoa ou alguén a quen lle queiras agradecer todos estes anos, todo a tanta xente, expláyate. Eu se sigo aquí é por a xente que está comigo, adestradores, meus pais que me meteron aquí neste lío, a miña parella, os meus irmán, todos os meus compañeiros que están día a día comigo, se eu sigo aquí é por eles. Así que moitas grazas a eles porque estou aquí polo traballo continuo que teño nas pistas. Non vamos a falar solo do malo, o máis bonito de ser árbitro. O máis bonito é ser esa cousa que che sube cando estás nun partido importante no Obradoiro, no Leima, nun partido de FIBA, que estás aí no Breogán, con esos nervios. Eso é o mellor. E disfrutar, bueno, o día a día, que son compañeiros.
Eso é o mellor que temos. A importancia, ás veces o pouco recoñecemento de que ten o voso traballo. Moitísimas gracias. Enhoraboa por este recoñecemento. Forte aplauso para Judith Trasancos. Mellor árbitro desta tempada 2024. E chega xa o momento das entregas aos deportistas. Mellor deportista adaptado, deportistas de base e mellores deportistas absoluto, masculino e femenino deste 2024. Comezamos polo galardón a mellor deportista adaptado inclusivo no 2024 e é para Emilio Agüera Voz Mediano. Emilio Agüera, campeón de España de dualón paralímpico en Avilés, subcampeón de España de triatlón paralímpico en Valencia, subcampeón de España de atletismo paralímpico 1.500 metros e 5.000 en Alcobendas e 2 cuartos postos nas Copas do Mundo de triatlón en Vigo e Alandra. Espectacular. E quero chamar para facer a entrega a Gonzalo Muiños, portavoz do Grupo Municipal Socialista. Temos preparado aí atrás a Emilio Agüera, que vai a recoller este galardón, este recoñecemento. Ese fortísimo aplauso para él. Que mérito por unha persoa con espondilitis anquilosante, posee sensibilidade en membros inferiores, pero non teñen nin forza nin responden ao movimento. Bueno, Emilio. ¿Entendido? Sí. Enhorabuena. Muchas gracias. ¿Contento? ¿Emocionado? Bueno, sí, lo primero, agradecer, por supuesto, al Concello de Santiago por este premio, a los organizadores, ¿no? Rita, Lucía, y, por supuesto, a mi equipo, Forjado Santiago, Pablo, Gonzalo. Muchas gracias por todo el apoyo y confianza. Iba a decir ahora mismo que hoy cambiaste el color de las cebras, nos pusiste guapo para recibir el premio. A punto he estado de venir de cebra, a punto. ¿Cómo afecta la práctica deportiva a la convivencia con el dolor que sabemos que sufres a diario? Bueno, el dolor no se va a ir al final, ¿no? El dolor diario, convive, es un hilo musical que está conmigo cada día y, bueno, pues tenemos otras opciones, ¿no? O quedarnos parados o intentar movernos. Que es lo más difícil. Aunque nos movamos en ruedas, pues nos seguimos moviendo. Qué grandísimo ejemplo nos dais a todos cuando personas como tú, con esos problemas, dais la cara y os enfrentáis al mundo de la mejor manera, haciendo deporte. Supongo que es toda una satisfacción, ¿no?, conseguir estos éxitos deportivos. Sí, bueno, al final, como cualquier otra persona, es decir, todos tenemos algún problema y al final, pues muchas personas o se refugian o directamente se dedican porque les gustan el deporte, pero el deporte nos ayuda a todas las personas, con o sin discapacidad. Creo que es una de las mejores terapias que existen. Siempre, para todo. Pues muchísimas gracias. Un aplauso para Emilio Agüera. Gracias. A seguir cosechando éxitos y con esas ganas y de fuerza. Enhorabuena. Unha desas entregas que nos chega ao corazón. Continuamos e nos vamos co mellor deportista femenina de base. Nos vamos coas promesas. O galardón a mellor deportista femenina categoría base neste 2024 é para Alejandra Neira Domínguez.
para Alejandra, integrante do Club Baqué, filial do Movistar de ciclismo, campeona de España cadete en ruta e contrarreloxo, campeona de Galicia en ruta, contrarreloxo e ciclocross, e vai a ser neste 2025 internacional coa selección española junior. Vai a facer entrega a mellor deportista femenina de base, Borja Berea, portavoz do Grupo Municipal do PP, e a recoller, aquí a temos na primeira fila, a Alejandra Nieto. Unha desas deportistas que decía que está habituada a recoller medallas, pero non hai medalla máis bonita que a que che dades o corazón a túa cidade, ese recoñecemento. Moitas gracias, Borja. Alejandra, pensei que ibas a traer a bicicleta. Bueno, a quen che gustaría dedicar este recoñecemento? Pois ao meu pai. Foi quen me ensinou a andar Contanos un pouquiño a historia a todos. Pois eu empecé a andar na bicicleta por el, el adicouse ao ciclismo e todo o que conseguín é grazas a el. Supoño que es deses pais que madruga, que vai contigo, que che fai o bocadillo, que se non che fai, que che faga, Sí ou non? Sí. Alguén máis que este aí detrás, axudando, apoiando? Pois o meu adestrador, pois non sei, toda a miña familia, o meu club. E que sintes agora que estás seleccionada para representar a toda unha selección española? Pois a verdade é que un orgullo moi grande e cando vou ás competicións internacionais e vexo tantas corredoras, pois medo. Non te preocupes. En nada serán elas as que teñan medo cando te vexan a ti. Nora, boa. Queda mellor deportista femenina de base, pasamos o mellor masculino, e o galardón este mellor deportista masculino de base no 2024 recae en Iván Gutiérrez Mosquera. Iván, que practica gimnasia rítmica e acrobática no Gimnasia Rítmica Compostela, bronces nos Campeonatos de España individual de gimnasia rítmica en Castellón, en gimnasia acrobática en parella mixta Levín no 2023 e campeón de Galicia individual e conxuntos de gimnasia rítmica neste 2024. Vaya currículum. Miriam Louzao, portavoz do Grupo Municipal do BNG, vai a ser a encargada de facer entrega a Iván como mellor deportista de base. O falaba María aí un ratiño a dificultade que hai para que os rapaces se decanten pola gimnasia, e aí temos un dos destacados a nivel galego e nacional. Qué bonito verte disfrutar e sonreír. Supoño que emocionado. Sí, mucho. Bueno, pues... ¿Alguén a quen lle queiras dedicar este premio? Bueno, pues a mi entrenadora María, que siempre está ahí apoyándome, a mis padres y a mi hermana, porque son los que me dieron iniciativas para empezar en estos deportes, y a mis compañeras por estar ahí siempre, en mis entrenamientos, sacándome sonrisas y todo. As sonrisas que non falten nunca. Claro. Contanos un pouquiño que facedes, como adestrades un día normal. Bueno, pues primero... Que eso era moi variado, supoño. Bueno, sí. Primero calentamos un poco,
bueno, primero hablamos, la verdad, un poco. Después calentamos ya para empezar a hacer los pases y si tenemos ya el montaje hecho, el todo, pues los practicamos, a veces con música pasando y después, si no fuera, entre todos y después ya las competiciones. ¿Y lo que máis che gusta? As competiciones. Pois noraboa, Gracias. recoñecemento máis que merecido. A seguir traballando así porque sabes que no deporte non regalan nada, todo é esforzo. Noraboa, moi grande. Iván Gutiérrez. E nos vamos a coas premiacións a deportistas absolutos e comenzamos por o galardón a mellor deportista masculino neste 2024 que recae en Borja Iglesias Quintás. Borja Iglesias, que foi a pasada tempada campeón da Bundesliga alemana co Bayer Leverkusen, que iniciou a súa carreira deportiva no Celta de Vigo no ano 2013, voltou este 2024 e que xogou tamén no Zaragoza, Betis e Español. Vai a facer entrega deste galardón ao mellor deportista masculino María Rozas, portavoz do Grupo Municipal Compostela Aberta, que vai a recoller Maite Quintás, a nai de Borja. Desculpar a Borja, cumplindo cos seus compromisos deportivos, adestrando en Vigo neste momento. Moitísimas gracias, María. Me quedo con Maite. Bueno, Maite. Boas. Moita noraboa a Borja. Moitas gracias. Como se vive na casa ter un deportista, un futbolista profesional deste nivel? Bueno. Pega un pouquiño. A ver, pásase moi mal, pásase moi ben e, a ver, para nós é Borja, non... A ver, non sei como explicalo, de verdad. Ten que ser moi especial, sí, non? É moi especial, sí. Ver como os nenos o miran e están ensimismados mirando para eles e de repente falan con el Borja, ai Borja, como se fora Cristiano Ronaldo. A verdade é que para eles é, non? É moi, sí, é moi, dá moito orgullo. Saberías decirme cal foi para Borja o momento máis especial na súa carreira deportiva? Eu penso que ganar a Copa do Rei no Betis, penso. Bueno, pois transmítelle dende aquí este calor do público de Santiago, Moitas todo o gracias. noso cariño e toda a suerte. O Concello por acordarse de Borja. Estou super nerviosa. Agora pode. Moitas gracias ao Concello por acordarse de Borja. Moitas gracias. Moitísimas grazas, enhoraboa. E vamos a facer entregas a mellor deportista femenina deste 2024, este galardón, mellor deportista do ano, para Esther Pedrosa Carrete.
Esther Pedrosa, unha muller que nos deixa sin adjetivos. Neste 2024, 3 bronces nos mundiais máster de Göteborg en campo a través 1.500 e 3.000 metros, campeona de España F60 en milla e 10.000 metros, e récords de España máster en 1.500, 3.000, 5.000 e 10.000. E só falamos do 2024. Se nos vamos atrás, non iríamos aos pinchos. Vai a facer entrega do premio a Concelleira de Deportes Pilar Lueiro. E a recoller o galardón a mellor deportista femenina Esther Pedrosa. Gracias, Pilar. Bueno, Esther, enhorabuena. Gracias. Supoño que é motivo para ti, ¿no? Bueno, pues la verdad que es un orgullo para mí recibir este reconocimiento a mi edad, que no me lo esperaba. Y la verdad que sí que estoy emocionada porque para mí es importante ser alguien en Santiago a nivel deportivo. Y bueno, eso. Cantas medallas, eres capaz de decirme cantas medallas tes internacionais? Bueno, pues la verdad no sabría decirte. Tengo 2 cajas de esas de cristal que venden en Zara. Xa lle fixen esta pregunta algunha vez? Sí, no sabría decirte. Desde que retomé el atletismo hace ahora 8 años, pues no sé, creo que a unas 4 por año, así. Quedamos pendientes de que as conte. Esa para rematar, algún momento especial que recordes con agarismo especial? Bueno, el recuerdo más especial que tengo fue el primer año cuando fui campeona de España absoluta en Madrid y luego ya el segundo cuando hice la mínima olímpica. Pois nada, Esther, enhoraboa por moitos anos colleitando éxitos. Esther Pedrosa, mellor deportista femenina. E xa estamos a piques de rematar a gala. Fixemos 12 entregas, 12 medallas, 2 mencións especiais, 2 recoñecementos e nos vamos a polo último premio. O recoñecemento honorífico a trayectoria deportiva e o galardón honorífico a esa trayectoria deportiva neste 2024 é para Enrique Fernández Otero, Kiko. Outro día fun a ver a un neto que teño de 6 anos, velo xogar en Santa Isabel, é unha delicia velo xogar. Aí iban as persoas maiores a xogar e a velo, e agora ves que como a xuventude ten acceso a esas instalacións que ti antes tanto añorabas, e agora velo xogar, pero non uns, outros, partidos, é maravilloso. Eu nací no 49, pero xa había equipos de fútbol que se mantían nos barrios, que eran o que verdadeiramente era o núcleo deportivo de Santiago de Compostela, non? Xogabas a pelota, con unha pelota que traía a un compañeiro, e pois aí aos 5 anos estaban na calle. Os rapaces como a min estábamos esperando o día do partido de fútbol para levar o cestón a Santa Isabel. Participabas en algo, e víalo o partido, volvías para casa co cestón, eras feliz con eso. E depois xa vas collendo con 14 anos, cando a maioría de edad daquela era 21 anos, pois empezas a facer un equipo de fútbol, e os maiores dicían, estes onde van? Onde van estes? E xa facíamos un equipo de fútbol, fixamos unha Unión Deportiva Sánchez Freire, e fixamos nosos méritos no fútbol juvenil e modesto. Él el conformismo no lo entiende como tal, es una persona que está completamente pendiente de las cosas, si algo sale bien quiere que salga mejor, todo lo contrario que conformista, todo lo contrario. Estuve participando no Compostela 7 anos con don José Albarrán e despois automáticamente fui para o Vistalegre, un equipo que se basaba todo tamén en formación de xogadores, e despois estuve na Federación 20 anos tamén. La labor que hizo durante muchos años en el Vistalegre
que fue una labor que pero creo que no fue reconocido como debería de serlo, sobre todo en su salida de ese club, y luego después la función que hizo en la delegación. O sea, fue pionero a la hora de promover el fútbol 7, que es un deporte que ahora mismo está muy en alza. Benjamín, Alevín, Cadete, nos llegamos a ter 200 e pico equipos pequenos. En Santiago trabajó para la incorporación total del fútbol femenino en los estatutos, porque no había nada reglamentado. Vero Boquete, acordar ver pequeñita, venía vestida de casa, porque no estaba el vestuario preparado para las mujeres. Había fútbol, los directivos montábamos competiciones, pero ¿dónde se vestían las mujeres? ¿No? Y ella venía desde casa y se marchaba después a ducharse a su casa o donde fuese. El legado está ahí. O sea, eso no se lo va a quitar nadie. Toda la labor que hizo durante todos estos años, los hechos están ahí y eso sí que nadie lo va a poder borrar. Eu prácticamente non xoguei ao fútbol. Xoguei, pero xa vi que a miña forma era dirigente, buscar, facer. Es una persona muy involucrada, muy centrada en lo que hace y dedicándole todo el tiempo del mundo. Pero bueno, eso vai nos genes das persoas, hai que ser activo, hai que levantarse polas mañás, porque un que é directivo dun equipo de fútbol ou de baloncesto ou de ciclismo, pois ten que madrugar temprano, non hai un sábado, un viernes, un sábado, un domingo e o lunes a resolver os problemas que deixaron as competicións. Pendiente de un que se un enfermou, que sea que hai que visitalo, que hai que comprar un equipaje, que hai que programar o partido, que hai os entrenamientos, que non che chegan as horas de entrenamiento para poder realizar a túa función. A xente que está ao frente dun equipo temos que valoralo, porque son merecedores de medallas. Probablemente yo no sea imparcial en este tema por la relación que tengo con él, pero más lejos de eso nos ceñimos a la realidad. Son 50 y pico de años, 60 años dedicado a todo esto y hombre, yo lo que me alegro es de que se le haga y que lo pueda disfrutar. No como suele pasar en muchos casos, desgraciadamente, que los reconocimientos siempre llegan quizás un poco fuera de tiempo, ¿no? Enrique Fernández, Kiko, delegado local da Federación Galega de Fútbol durante 20 anos, unha figura importante en Santiago, ou como el lle gusta, en Conso. Vai a facer entrega deste recoñecemento honorífico Goretti San Martín, alcaldesa do Concello de Santiago, e como non a recibilo Enrique Fernández. Kiko. Galardón do Concello e de todo Santiago, o cariño de toda a cidade, galardón honorífico a esta trayectoria deportiva. Ahora vou a Kiko, desfruta deste momento impagable. Esa, non vou a sacar o micrófono, o atril para ti. Ahora vou a... Ese é solo para os grandes, a min me deixaron fora. Bueno, con permiso, no oís bien, ¿verdad? Tengo mala voz, pero bueno, es cosa de la enfermedad. Gracias a la familia de Caneda por darme ese gusto, ese placer de recoger su digamos, merecido diploma, que no lo tenemos ahora aquí con nosotros, pero sí, Caneda ha sido y es y será siempre recordado como un hombre bueno, trabajador y amigo de sus amigos. Yo cuando llegué en mi faceta de la delegación de Santiago non tiñamos nada. E dime, Kiko, que che pasa? Non temos balós, non temos camisetas, non temos nada. Non te preocupes. Que pasaron un tempo
Feixóo a mellor delegación do fútbol de Galicia. Unha delegación que era envidia. Dicían a xente que viña a calquer cousa a Santiago para o fútbol, dicía, pero a federación é esta, non? Non, non somos a delegación. Era un auténtico lujo. Fixo en contra dos seus compañeros de club. Eu quero agradecerlo porque a partir de aí, todas as delegacións de Galicia melloraron, porque os dirigentes, aunque nós pensamos que o fútbol, vemos o Madrid, o Barcelona, o Valencia, o Atlético de Madrid, moitos cartos, pero o fútbol base estaba desatendido. Ahora non quere dicir que non este atendido, pero hai que melloralo máis, porque dá gusto. Dá gusto ver xogar aos nenos pequeniños e as nenas, porque as nenas agora xogan tamén como os homes. Tamén costou traballo. Pero, se me permitides, alcaldesa, autoridades, sobre todo a parte da parte deportiva do Concello, agradeceros, como non, o esforzo que facedes, porque hai un dito que di quen te ha visto e quen te ve. No ano 49, que foi cando eu nacín, o 50, o 60, xito con meus compañeros, eu sempre tuve compañeros extraordinarios, sempre extraordinarios, nunca me abandonaron. Pero que era, desde aquel entonces, baixar a Santa Isabel era un artículo de lujo, porque non podías xogar ali, non te deixaban xogar, porque eras pequeno, e incluso non había transporte, non hai coches como agora. Bueno, pois eu solamente ver agora, que todos os fines de semana, a meu neto Martín, hola! 6 anos, velo xogar en Santa Isabel. Pois outros veces que orgullo é iso para un abuelo. É impresionante. Bueno, pois, iso é debido aos dirigentes de fútbol, os dirigentes de baloncesto, os da gimnasia rítmica, os todos os deportes que hai, día a día foron traballando, pedíndolle, chorándolle aos concejales, porque eu encontrei concejales non agora todos son vos, perdón. Todos son vos, non é darlle pavo, pero eu lembro que o Vista Alegre foi un dos primeiros equipos en Galicia, en Santiago, desde logo, ter a Liga Nacional Juvenil. Aquí viña o Real Madrid, viña o Salamanca, o Gijón, viña o Salamanca, o sea, dá gusto. E non tiñamos onde recibilos. Nos parecíamos un equipo nómada. Por qué? Porque o campo de Santa Isabel encharcábase. E resulta que ibas a falar co concejal de deportes daquele entón e dicíalle, pero que venís el miércoles, pero usted sabe o que está dicindo. Veñen de Madrid e van vir un miércoles, marchado o día seguinte, e logo, cando estudian. O sea, había que enseñarlles aos dirigentes. Ahora se saben, ahora se leen un libro. O sea, ahora leen un libro e todo. Pero bueno, non, hai que agradecerlle que efectivamente o Concello fai un gran esforzo. Eu, se me permitedes, eu acredito un gran aprecio. Non foi moi ben entendido, porque os santiagueses estamos en deuda con ele. Eu lle pido un forte aplauso para que o oia Caneda no ceo. Moitísimas gracias. E agora toca a parte miña, a parte de... Eu nací no 49, eu lembro os 5 ou 6 anos de xogar o Celta en Santa Isabel, e non había ducha, ni agua fría, ni nada, había a agua do río do Sarela, ali se duchaban las eras e todas as compañías eso. Bueno, empezamos aí xuntos con meus amigos, que están aquí, agora aquí, con 14 anos, xa nos metimos na federación a facer un equipo de fútbol. Cando daquela eran 21 anos a maioría de edad. Ríense nós, os maiores, que onde van estes nenos? Pero estes nenos protestábamos, facíamos, hasta ahora que estamos aquí. Pois a todos os meus compañeiros, e sobre todo a miña familia, a miña muller, que ten unha paciencia como Santo Jó, porque os directivos do fútbol, máis os outros directivos, eses non dormen, nin descansan, non digamos o fin de semana, non poden a ningún lado. Chega o día do turrón de Navidad, non hai turrón, hai que preparar os equipos. Chegan as vacacións, non hai vacacións. O sea, son eternamente... Esa xente que se dedica ao deporte, hai que facerlle un monumento. É alcaldesa, un monumento grande, ao lado da catedral. Pero a todo, a todo. Bueno, pois... Moitas gracias e perdonad polo discurso, que xa me dixo Pilar, dixo, non fales moito, Kiko, estou afónico.
no tuafónico, pero bueno, moitas gracias a todos, perdonar, pero vale a pena o deporte, porque din os médicos, mente sana, corpo sano, ou sea que están agora dándose de conta que facendo deporte son os máis altos, porque antes, cando nacín, os españoles éramos pequenos todos. Pero agora, me cago en toda leña, cada vica que ni diola. Bueno, pois, efectivamente, o facendo deporte pagan menos, o sea, os médicos traballan, hai que pedir vez. E a ver como se toca. Pero, bueno, quere dicir que, efectivamente, melloramos a raza, melloramos en salud, non temos esas enfermedades que había antes que eran, en fin, derivadas e tal. Pero, bueno, hai outras peor. Nada máis, moitas gracias. Moi grande, Kiko. Noraboa e graciñas por ese magnífico traballo durante toda a vida. O queridísimo Enrique Fernández, Kiko, por toda unha vida deportiva. A UPA Vista Alegre. Xa fixemos. Quere dicir que hai xente que recorda. Eu tuve 20 anos no Vista Alegre, 20 anos na Federación, 7 no Compostela, 7 no Unión Deportiva Sánchez Freire, que era o equipo do meu barrio, de Conxo. Sánchez Freire era don Timoteo Sánchez Freire, que foi un director do psiquiátrico, que era o mellor, un director extraordinario, porque facía a teoría aquel entón, e ao mesmo tempo pagaba o presupuesto do psiquiátrico. Pois un ánimo para todos, un aplauso para o Sánchez Freire, para o Conxo, para o Vista Alegre, para o Compostela, para todos. Moi grande. E tras estas palabras de Kiko, xa momento para poñer peche á gala, o momento das palabras da alcaldesa Goretti San Martín. Moi boa tarde, case boa noite, amigos e amigas do deporte, tamén, sobre todo, premiadas e premiados, moitísimos parabéns. Eu hai un ano nesta mesma gala pois comezaba a miña intervención dicindo que o deporte construe día a día, tempada a tempada, competición a competición, boa parte da Compostela que somos, da Compostela tamén que queremos ser inclusiva, igualitaria, participativa, competitiva, dinámica, inspiradora e, por suposto, algo que non é exclusivo do deporte, mas que tamén é moi importante no deporte compostelán, orgullosa de si propia. Que esteamos hoxe aquí celebrando o tecido deportivo do noso concello é prova de que así é. Hoxe vimos subir ao escenario, acabamos de velo tamén, persoas magníficas, estupendas, merecedoras deste recoñecemento que lles concedemos e activos indispensáveis nesta tarefa común que temos desde as administracións, as entidades e as deportistas de implicármonos para construir xustamente esa Compostela máis xusta, máis igualitaria, máis orgullosa, máis saudável. Todos os ámbitos teñen o seu potencial. Cando imos a unha gala de cultura, a unha gala social, cada quen ten aspectos que nos tocan a fibra, que nos tocan a emoción, mas sen ningunha dúbida o deporte é un dos máis satisfactorios, porque representa uns valores, engloba moitos valores que están ás veces en todos os outros ámbitos, pero aquí de maneira principal, porque o deporte é ao final, e vímolo en cada un destes vídeos, en cada unha das persoas aquí premiadas, é aprendizaxe, esforzo, é solidariedade, é apoio, é disciplina, é afouteza, é perseveranza, é compañeirismo, é referencialidade, comunidade, decisión, visión de conxunto, implicación, non? É evidente, non? Escoitando falar a todas as persoas que pasaron aquí por este escenario son evidentes, non, estes valores, non?
a Alejandra, que practica un deporte como o ciclismo, non? Que require dunha enorme fortaleza mental, non? Ademais da preparación física, seguro que non lle falta esa motivación pola aprendizaxe permanente, non? Pola capacidade de superación de todos os obstáculos que se poñen no camiño nunha disciplina tan exixente. Moitísimo tempo, ademais, ten por diante, moitísimos éxitos profesionais para unha ciclista, para unha deportista tan nova, non? En Iván é moi fácil ver que vexamos calquera de nós, cada un de nós, ese esforzo que requiren anos de adestramento para ter xa un palmarés de tanta categoría coa súa idade, non? Esa gimnasia rítmica e acrobática que nos maravilla, que nos impresiona cada vez que a vemos, con esa dedicación técnica, coa perfección na coordinación dos movimentos, non? Que é certo, sempre non lo fan creer e van de maneira moi clara, non? Aí nese vídeo tamén que nos queren facer creer que son sinxelos, non? Pero que sabemos que supoñen un esforzo titánico, non? Non só na preparación física, senón tamén na capacidade de concentración. O éxito na carreira de Esther é indiscutível. Eso para calquera persoa que vivamos en Compostela, non de agora, desa etapa última dos 8 anos, senón dunha longuísima traxectoria. Unha muller que leva competindo no atletismo tantos anos e que continúa recollendo éxitos, como moi ben decía. Ali onde vai, cada ano máis éxitos, cada ano novos títulos, cada ano con máis ganas. A verdade é que cada vez que a vemos dicimos, Esther, aí continúas e sempre nos transmite a mesma forza, non? Así que, por un lado, fixadevos que a voz da experiencia no deporte, non? Sabedora de que conseguir eses títulos e participar nos campeonatos de primeiro nivel, os que continúa indo, só se pode facer ollando a vida como a carreira de fondo que é, e ao mesmo tempo coa ilusión case, creo eu, como do primeiro día. Cando lle preguntaban que continuando aí con esa ilusión de estar, de continuar estando realmente nesta carreira, a Esther, que é unha grande atleta, seguramente que lle van vir moitos máis éxitos deportivos, non teño ningunha dúbida, non? E tamén, en todo isto, como é sabido, fan falta moito apoio dentro e fora dos clubs, non? Como no caso da empresa patrocinadora recoñecida este ano, Limpeza Salgado, que é xa todo un símbolo en Santiago. Xa coñecemos tamén de outros premios, de outras apostas, sempre vinculado a entidades deportivas ou a outras cuestións como o uso da lingua galega. É dunhas das nosas empresas comprometidas, non? Gañadoras do premio Manuel Beiras. E no mundo do deporte é moito do que se pode facer e do que se fai tamén para que a xente nova use o galego. Dese apoio á disciplina que precisa nun dos deportes máis completos e máis exixentes, ese triatlón, unha disciplina en que non podemos sentir máis que orgullo de ter a persoas como Emilio, ese gran competidor que ven de proclamarse campeón no Campeonato de España de duatlón. Se decimos sempre que o deporte é esforzo, que o esforzo é capacidade de superación, moito máis xustamente nunha persoa como Emilio, a verdade que é, xa digo, un orgullo, exemplo de dignidade, exemplo de perseveranza, exemplo de dedicación. Se temos un deportista picheleiro, o que caracteriza a fouteza, e non por formar parte agora nas filas do Celta, da primeira categoría do fútbol masculino, senón por todo o que leva conseguido, é ese gran deportista que, como xa foi dito, deu os seus primeiros toques con La Salle e con Rosalía. Borja deleítanos co seu fútbol e cos seus goles e tamén facendo, como ben contaba a súa nai, que non a vexo agora, que se me foi para ali para atrás, como ben nos contaba a súa nai, causando verdadeira expectación entre a xente máis nova. É algo, creo tamén, do que todo o mundo sempre fica impresionada, vendo como para a xente nova son referentes. Iso é tamén un elemento moi importante no mundo de deporte, que a xente máis nova teña referentes da práctica deportiva, que saiba que ese é un camiño claro, pero é un exemplo tamén de compromiso con causas sociais de todo tipo, sempre a favor desa igualdade de diversidade. A perseveranza tamén é unha habilidade que lles recoñezo a esas persoas que desenvolven un dos labores máis complexos do mundo do deporte, que son as adestradoras e adestradores. Ás veces, aí nunha segunda ringleira, moitas veces aí dicindo, bueno, continuarán, non continuarán, ás veces sendo, aínda que se di moito das árbitras, dos árbitros, pero ás veces tamén os adestradores e adestradoras sufrindo nas súas propias carnes moitas
moitos elementos que son problemas complexos, problemas de equipo, problemas de colectividade, máis que eles encarnan ou acaban asumindo moitas veces en primeira persoa. No caso de María, pois nunha disciplina moi exixente como a gimnasia rítmica, desde logo que perseveranza para adestrar non lle falta, e vendo tamén pois que persoas saen non ao final do seu traballo e da súa dedicación, e tamén todo un mérito, un esforzo, un recoñecemento merecido. Dicía ao comezo que o deporte nos axuda a construir esa Compostela inclusiva, xusta e igualitaria que debecemos por ela, que queremos, que desexamos, e boa proba diso, sin ningunha dúbida, é o recoñecemento feito hoxe ao ADB Fontiñas. Nesa categoría de acción social, por ese gran traballo que desenvolveron para acoller os rapaces refuxiados de Mali e de Senegal no noso concello. O certo é que aquí ben que se viu, é importante pensar nun equipo de fútbol e pensar a continuación en comunidade, en solidariedade, en ser capaces tamén de transmitir eses valores á xente que xoga, aos rapaces e rapazas que forman parte dos equipos. Aquí así que son necesarias moitas iniciativas, son precisas nesa liña, porque ás veces é certo que as administracións, todas as administracións, non somos capaces de estar á altura, e tamén desde a base, desde o propio tecido deportivo, social, asociativo en xeral, é importante que nazan estas iniciativas. Tamén o compañeirismo é un valor fundamental do deporte e, desde logo, sen o que os logros colectivos non se conseguirían, sen ese compañeirismo. E diso dá boa conta o Hockey Club Raxoi, que pechou en 2024 unha tempada de ensoño en que os seus equipos dan boa conta da importancia de xerar ese sentido de pertenza, de alianza, de rede, de grupo, de manda, de tribu, entre compañeiras e compañeiros de equipo. Se hai tamén unha cuestión que é indiscutível, das moitas, é que o deporte garda relación con moitas outras áreas sociais da vida. E estaredes de acordo comigo en que unha das máis importantes é a educación. Sabemos tamén que a educación o atravesa todo. Se na educación non hai deporte, imposible non logo ter froitos como estes. Así que aí é onde queda clara a referencialidade de Cluny, a quen parabenizamos polo seu traballo, cando aparecen aquí un traballo e un premio, e que detrás non hai só un ano, non hai só unha tempada, senón que detrás hai longos anos apostando por esa rica, por esa diversa oferta deportiva para o alumnado. Maneiras que fan que os nosos nenos, que as nosas nenas medren, non? Noutra orden de mencións, tamén creo que deixei cara ao final unha das que non adoitan a ter tanto protagonismo disto do recoñecemento, máis que desenvolven un papel moi importante no mundo do deporte, as árbitras e as xuizas. Judith ten esa extensa traxectoria, xa 25 anos, como dicía, no mundo do baloncesto, facendo un traballo que non sempre é do máis agradecido, máis que hai que facer con decisión e tamén hai que mandar mensaxes con decisión. Recollemos esa mensaxe, a verdade moi importante de conseguir que os campos de fútbol, os campos de baloncesto, os campos de calquera equipo e calquera que se faga non poden ser lugares e espazos onde o que se faga sexa ao final dirixirse ao árbitro e a árbitra de determinadas maneiras. Temos que ter outros modelos, para iso tamén se pode facer desde o mundo da educación, pero eu creo que esa mensaxe que lanzou hoxe é unha mensaxe para recoller. Queremos tamén un mundo de deporte distinto, un mundo diferente. E xa para rematar, penso que hai que recoñecer todo o mundo que hai persoas que son incombustíveis pois neses anos que nos relataba do Vista Alegre, en toda a súa traxectoria, en todo o que significa no barrio de Conxo, non significa só deporte, senón moitas outras cousas, como sabemos, pero un incombustível do mundo de fútbol, do mundo da música e de reivindicador do seu barrio, do antigo Concello de Conxo, o seu barrio que continúa tamén facéndose ver sempre. Así que eu creo que hai que aplaudir hoxe e sempre que haxa persoas que teñan trayectorias deportivas tan dilatadas, con implicación, que sigan aí ao longo de todos os seus anos e que sigan practicando unha velleza activa. Evidentemente, as persoas que practican deporte poden chegar justamente con esta vellez tan activa, como a que ten Kiko, como a que hoxe nos demostra aquí, persoas que teñen unha capacidade de empatizar, de chegar, de mover, de conmover con todo o traballo que realizan.
E, por suposto, non quero deixar fora pois esas mencións tan especiais deste ano, o agradecemento á Policía Local, á Protección Civil. Moitas veces pensamos que os eventos deportivos pois son sinxelos e que se organizan xa desde os clubs, mas moitos deles non poderían sair adiante sen Protección Civil e sen Policía Local. Moitos deles serían imposible de levar a cabo e sabemos que, ademais, que se esforzan de maneira especial, de maneira singular, en que todo saia perfectamente traballando, atendendo, estando no propio día e en días antes de preparación e de planificación. E tamén quero facer referencia a esas mencións especiais desta 7ª edición da Gala do Deporte, a Andrés Viqueira, presidente do Fátima, por ser ese corazón dun clube que é moito máis que deporte no noso concello, moitísimo máis que eso de todo o labor que leva facendo, e tamén a José María Caneda, a título póstumo, a quen recordamos nesta gala polo que significou para o deporte compostelán e a cuxa familia non podemos facer máis que enviar o noso agarimo, o noso recordo e o noso recoñecemento. A recuperación da Gala do Deporte en 2024, eu creo que foi un fito moi importante para a nosa comunidade. A concelleira de Deportes, Pilar Lueiro, impulsou esta iniciativa co obxectivo de recoñecer públicamente a esas persoas que co seu traballo, coa súa dedicación, fan do deporte unha ferramenta de inclusión, de igualdade, de participación. En esta gala premianse deportistas, adestradoras, suizas, clubs deportivos, patrocinadores, entidades educativas e sociais que son referentes e exemplos a seguir. Por iso, nesta noite, eu creo que conseguimos dúas cousas. A primeira, recoñecer esas persoas e entidades que fan de Compostela un lugar mellor, porque promoven a saúde, a participación, as redes de apoio social, dinamizando os barrios, as parroquias, os lugares. E a segunda, pois, celebrar conxuntamente. Celebrar a vitalidade, a vizosidade, a fortaleza do tecido deportivo do noso concello, que, sin lugar a dúbidas, goza dunha boísima saúde e que non deixa de darnos motivos, unha e outra vez, para sentirmos orgullosas colectivamente de todo o que conseguimos. Así que esta gala sexa, continúe a ser, pois, ese reflexo do noso compromiso colectivo co deporte e co benestar común. Obrigadísima por facerdes posible este evento, por estar aquí. Obrigada tamén a toda a organización e ao noso presentador, que aquí fixo de mestre de cerimonias tan perfectamente, pero fundamentalmente obrigada a todos os premiados e premiadas por serdes unha parte fundamental da historia deportiva de Compostela. Moitísimos parabéns. Moitísimas gracias, Goretti, San Martín, alcaldesa do Concello de Santiago, que con estas palabras pechaba esta 7ª edición da Gala do Deporte. Só nos queda despedirnos, noraboa a todos os premiados, recalcar que sigades traballando duro no deporte. Sabemos que non se regala nada, todo se consigue con esforzo. Os premiados o demostraron con eses currículos maravillosos, con esas vidas deportivas de esforzo, de dedicación. A seguir así, tantos premiados como todos e cada un dos que formades parte do deporte santiagués. Como decía a alcaldesa, o deporte está nun bo momento de forma e Compostela ten que abrirse a Galicia, a España, ao mundo, e o fará a través do deporte, co voso esforzo, co voso traballo. Moitísimas gracias por estar aquí todos. Nos esperamos afora nos pinchos para pechalo e vamos a facer antes unha foto con todas as autoridades que fixeron premiación e todos os premiados. Que veña unha tempada 2025 cargada de éxitos que teñamos que celebrar aquí dentro dun ano. Parabéns a todos. Graciñas. A fotografía vamos a facer fora, no fotocall, igual que antes. E xa dende aquí pechamos con este vídeo.
esperedes máis, a fotografía dos premiados, das autoridades entregadoras no fotocol da entrada, e nos vemos agora, como decía, nese terceiro tempo. Moitas gracias e por un maravilloso 2000.